Rianxo acollerá o próximo xoves 1 de novembro, festividade de Todos os Santos, a súa carreira popular. A proba que chega este ano a súa sexta edición está organizada polo Concello, en colaboración con outras entidades, entre as que destaca o Club Atletismo Rianxo. Como ven sendo habitual, estará integrada no circuito de carreiras Arousa Norte e tamén no circuito de carreiras da Deputación da Coruña. É unha proba que xa desde hai uns anos, en concreto 3, pertence a un circuito de carreiras da Arousa Norte, de carreiras populares, e máis tamén ao circuito provincial de carreiras da Deputación da Coruña. De alguma maneira, esta carreira que empezou no seu momento, pois sendo unha proba urbana e con moitas características para que a xente disfrutara da nosa contorna, pois enseguidiña entrou, por así decirlo, dentro da filosofía que tamén a Arousa Norte ten para desenvolver 4 probas cun formato un pouco semellante e dar unha certa homoxeneidade a esas probas que transcurren no ámbito de Arousa Norte. É un circuito moi atractivo que lle gusta moito aos corredores porque é a 3 voltas e o pobo de Rianxo normalmente volcase con esta proba, está animando en todo o percorrido, un percorrido que é de 10.000 metros, totalmente chan, e que fai que os corredores, en que sexan populares, poden acadar boas marcas para o que é o seu nivel e marchen normalmente de Rianxo satisfeitos porque eso, non haber costas permítelles desenvolver ou desarrollar todo o seu potencial. Na proba agárdase unha participación dunhas 1.000 persoas, sumando todas as categorías. As inscricións continúan abertas ata o próximo luns 29 de outubro, a través das webs de M Sports e Carreiras Galegas. Normalmente esta é unha proba que anda rondando os 900 ou 1.000 persoas participantes, e agardamos este ano chegar a esas cifras, estamos a preto dos 500. Certo é que sempre é o fin de semana, a semana seguinte a carreira de Santiago, que leva moita xente, que a xente, sobre todo os corredores absolutos, esperan a ver como se encontran despois do desgaste que teñen nunha proba tan popular como é a de Santiago. A carreira terá ademais este ano un carácter solidario, xa que se instalará unha mesa para recadar fondos para a Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva.